Capitalismo, ahorro y trabajo duro. Este é un tipo brillante. ¿Qué ocurre en tu fábula cuando son, debido a la eficiencia enorme de ese palo largo, con un acuerdo o lo que sea, acaba con todos los focos de la isla? Y al hilo de esta, ¿qué ocurre cuando los grandes capitales internacionales del mundo de hoy terminan con toda la energía barata de origen fósil que sirve para mover mercancías, producirlas o poner esos satélites en el cielo para desmaterializar esta economía que está nuestra del occidente, que ya progresado? Ben, se antes incidín no tema da propiedade privada, é porque se Robinson é propietario dos cocos, ten un incentivo a non esgotar o sistema de cocos. Jared Diamond, por exemplo, en Colapso, fala do colapso da Illa de Pascua, igual pensabas nese libro, porque os pascuinos non tiñan institución de propiedade privada, cortaban os árboles e non renovaban os árboles. O difunto do meu avó, cando cortaba un árbol, plantaba outro. Para que? Para que o capital, esa terra, non perdera valor. E ademais, incluso se quixera hipotecar ou vender esa terra valía máis que un árbol plantado que se non tiña un árbol plantado. Se Robinson conoce a propiedade privada, sabe que se consume todos os cocos se queda sin cocos, por tanto ten que facer un estocaje, ten que facer unha gestión eficiente desos cocos. Pero me interesa máis a segunda pregunta que me fixeches, a da enerxía barata. A enerxía nunca foi máis barata que hoxe e nunca tuvemos máis recursos que hoxe. Mire, os antigos tiñan de recursos, só tiñan as pedras, ou tiñan a leña. No século XVIII tiñan a leña máis o carbón. Ti tes leña, carbón, petróleo, gas, sol, agua, chuvia, vento, litio, uranio, todo o que se te ocurra. Tes máis recursos que nunca e, de feito, a enerxía é máis barata que nunca. En términos reais, no sentido de que ti tes que traballar cada vez menos horas para ter unha unidade de enerxía, e a prova está que estamos iluminados, estamos quentes, temos todo tipo de bens, é máis abundante, é máis potente e é máis estable que nunca. Entonces, non sei, Robinson, se é un pouco astuto, usará os recursos de forma que lle duren. O que pasa é que nós, como vimos unha sociedade aberta, cada vez temos máis recursos. Porque os recursos non son recursos fanse. E sabes qual é o recurso? Túa poderosa inteligencia. Non o recurso. Os indios caribes viviron miles de anos ribas de lagos de petróleo. Por que non montaron a Standard Oil? Por que non montaron a Shell? Porque para eles o petróleo non era un recurso, era algo que non valía para nada. Para nada, porque o petróleo só vale cando o señor Otto e o señor Diesel inventan motores de explosión interna que requiren dese carburante. Entón, esa cousa empeza a valer. Antes non valía para nada. De feito, os mongois, cando conquistaron Bagdad, plantaban lumes pozos de petróleo para que arderan, para divertirse pola noite. Porque non lles... Foi real. E duraban anos en apagarse, porque aquilo non valía para nada, nadie o quería. O petróleo é un estorbo. Cando vale o petróleo? Cuando a mente humana crea un uso para eso. E potencialmente recurso pode ser literalmente todo. Cualquier pedra, hipotéticamente pode serlo todo. De feito, cada vez temos máis recursos porque vamos ampliando a mano de recursos. Pasamos de ter leña, temos agora petróleo, temos tal, e cada vez temos máis cousas. Pois os nosos netos tendrán cada vez máis recursos, non menos. Entón, eso se abarata. E se utilizamos E se usa de maneira máis eficiente. Como eu digo sempre, se ustedes inventan un carburador que consume 10 veces menos, ipso facto ten vostede 10 veces máis petróleo. Non en términos físicos, si en términos económicos, que son os que interesan a vostede. Se vostede incrementa, por exemplo, inventa un pesticida, inventa, por exemplo, unha nova forma de rego, inventa, por exemplo, unha semente transxénica, o mismo pedazo de terra, produce 4 veces máis. Por tanto, ten 4 veces máis terra, non menos. Cualquier invento nese estilo, unha pesticida, unha forma de riego que multiplica a produción da terra, fai de facto que vostedes teñen 4 veces máis terra, non en términos físicos, non en términos económicos. Os recursos cada vez son máis abundantes, non menos, e a prova está nos precios. Se me dice que algo se esgota, vamos a comprarlo. Pero felicidades pola pregunta. Non acabou a pregunta. Non acabou aínda. O petróleo ou a gasoliña hoxe están máis baratos que nunca.
términos reales, sí. En términos reales, ben, eso está moi ben. Pero, e entón, como se explica que as grandes empresas BP, Shell e o resto de petroleiras e dedicados ao sector das enerxías leven 3 anos pasando auténticos apuros, facendo fusións, comprando empresas máis pequenas que xa non son suficientemente eficientes porque, claro, o petróleo está barato porque houve unha crisis económica moi forte que fixo que a demanda global baixase un montón. Moito máis nos países que éramos máis ricos, en detrimento dos que siguen crecendo a un ritmo máis apropiado. Pero estos apuros no mundo real se traducen a que estas empresas están limitando as súas inversións en novos pozos e, polo tanto, a un futuro de medio e largo plazo, a oferta de enerxía barata vai a disminuir. Está moi ben, efectivamente, antes vivíamos de leña, ahora vivíamos de gasolina, pero non nos pasamos a gasoliña porque nos quedásemos sin leña. Non inventamos o coche porque nos quedáramos sin cabalos. Logo, si nos quedamos sin gasoliña, que vamos? Por arte de magia a ter un momento de estrés social genial e inventar a fusión nuclear de pronto, que é eficiente. Ten carros eléctricos, ten carros de vapor. A electricidade non é unha fonte de enerxía. No, pero, por exemplo, ten carros de... Cando, como sabrá vostede ben, cando aparece o automóvil, Edison lle a Henry Ford que porque se molesta en facer automóviles de gasolina cando va a triunfar o coche eléctrico. Pero es que o coche de gasolina de combustión interna peleou sempre estes anos 20 co coche de vapor. O coche de vapor non se desenvolveu por cuestións de eficiencia técnica ou de repuestos, pero basicamente o motor de vapor está aí, se pode facer en calquer momento. Se ten sin coche non vai quedar vostede. O sea, non hai, porque vostedes non queren coche, vostedes queren transporte, queren ir da súa casa a Ferrol. Que irá vostede a Ferrol a dar unha volta ali polo barrio de Caranza. Eso que quere vostede? O sector financiero. Non. E despois temos o tema de por que se fusiona todo isto. Isto é un tema máis complexo, porque se fusionan as empresas. Eu creo que na crisis do petróleo hai varios factores. Un, o diñeiro do Obama. A expansión crediticia brutal que fixo Obama. Boa parte dese diñeiro foi dedicado a futuros o investimento de materias primas de petróleo. Eso pincha. A competencia do fracking. E despois factores geopolíticos tipo guerra larvada entre Irán e Arabia Saudí, na cual Arabia Saudí que era arruinar a Irán vai tirando os precios do petróleo polo chan. O sea, son unha serie de factores que explica moi ben un señor que se chama Murray Adelman, un libro que se chama Genie Out of the Bottle, o xenio fora da botella, que explicando como a maior parte da oscilación no sector petroleiro se debe a factores xeopolíticos, que sei que a vostedes este tema lle gusta moito, e se debe a factores de política, de guerra entre bloques e de intentar posicionarse nos mercados petroleiros. Pero esa oscilación non deben á escasez do petróleo, senón a que os países de repente fechen a villa para afogar a outro ou que hai unha guerra comercial entre eles. Eso que explica as oscilacións. Pero o precio do petróleo, descontando as oscilacións, vai lentamente baixando. E se vai lentamente baixando, quer decir cada vez é máis abundante. Pero non vai lentamente baixando. Vai baixando, desconta a inflación. E desconto os impostos e verá que sí. O petróleo a día de hoxe está máis barato que nos anos 80. Non falo a nivel consumo, non vai baixando. De feito, dende o 2008 o que ten é oscilacións. Nosotros estamos na segunda, pero o que ten é oscilacións que non obedecen a ninguna lógica. De feito, os grandes economistas fan todo tipo de previsións e se equivocan todo o rato. Entonces non son grandes economistas, entón. Mira que estoy máis populista que a ti, que non me poño. No, pero claro que hai factores de estilo, pero é moi boa. Me encantan as preguntas túas, sempre son brillantes. Diz que o petróleo non escasea, non é certo. No, escasea no sentido que ten un precio, claro que ten un precio. A Agencia Internacional de Enerxía, nos últimos informes, que bueno, son cada vez máis caprichosos, analiza a situación dos pozos de cada país ou de cada estado e non é moi difícil ilvanar unha invasión, un conflito civil ou unha crisis económica fortísima cada vez que un país teóricamente, tradicionalmente exportador, falo de Venezuela, falo de Irán, falo de Siria, nos casos que todos coñecemos, cada vez que ese país xa non pode exportar un pedazo de pastel suficiente para que o mundo desenvolto poda levar a cabo de maneira eficiente a todas as súas tarefas económicas, cada vez que sucede eso, hai unha crise.
Y os países occidentais, en lugar de intentar arreglar esa crise para obter un pedazo análogo de pastel de ese país teóricamente exportador, o que fai é xerar estados fallidos que aumentan o déficit de insumos, Sí. economía desenvolta, de enerxía. Sí, pero eso non ten que ver co capitalismo, son lutas de estados por posicionarse e usan a xeopolítica dos recursos para tomar O posturas. capitalismo, pero sí cos grandes. No, pero pero estamos falando de prosperidade. É dicir, pero o que quería comentarte antes de cambiar de preguntar a outro, se fuera particular, che contestaría a ti a salida. A idea de que estamos reservando recursos para o futuro cando é o revés. Imaginai que vamos ao século XIX e quitamos, como dicía Jevons, quitamos o carbón a xente do século XIX. Jevons, un economista, decía que o carbón se esgotaba e que había que racionar o carbón, que se acababa o carbón. Imaginai que vamos ao século XIX e quitamos, e aquela xente que era como 10 veces máis pobre que nós, quitamos o carbón, cando van a encender a fogueira, dame así na man, na caldera, pasa feo, fastídiate, porque hai que forrar carbón para o futuro, non? Imaginar que facemos así, que lle quitamos carbón aos pobres, non? Para que forren carbón, para que teñamos moito carbón e para que non nos van a parar o carbón. Nós temos máis carbón que nunca. Carbón en Nebraska, carbón en Siberia, carbón en Sudáfrica. Apunta, para e para que rayo vale o carbón. Para que vale tanto carbón que estamos fechando as minas todas? E de que vale fastidiar a un pobre do século XIX para ter carbón que non vale para nada o carbón? Pois non estamos facendo o mismo, estamos privándonos de consumir un recurso que é abundante como o petróleo para forrar por un hipotético neto, cando lle o petróleo vai tirar na cara. Dice, eu teño un coche de gas, eu teño un coche de propulsión nuclear, para que me das esa porquería sucia e cheira e fedorenta? Para que quero eso? O sea, estamos privando dunha cousa que nosos netos, que van a ser 5 veces máis ricos que nós, non nos van a agradecer. E estamos privando nós, pasando frío no inverno, por non consumir recursos que nosos netos non van querer. Exactamente igual que non queremos o carbón que nos aforraron. Para que rayo queremos ese carbón? Quen de vos quenta con carbón a cociña? Quen de vos se ducha con carbón? Os coches vos andan con carbón? Para que usades o carbón? Con que funcionan as fábricas chinas, excepto con carbón? De momento. De momento e por políticas de protección. Que fai acopio de carbón? Pois non o sei. Non Porque deben de saber moito de economía. no, llevos tampouco. Llevos aforraba carbón e aforraba papel. Tiña a casa chea de papel porque se iba a agotar tamén. Dicía que non iba a haber papel. Pero despois discutimos. Na súa fábula, vostede fala de como Robinson colle cocos a base de coller máis ou consumir menos cocos pode crecer económicamente. Pode financiar. A día de hoxe eso non é posible, é dicir, a día de hoxe esa ainda sería propiedade dunha persoa. Perdón? Ah, sí. Esa ainda sería propiedade dunha persoa. Esa persoa quitaría os cocos a Robinson por ser da súa propiedade e deixalo vivir nesa illa. Por tanto, Robinson tería 3 ou 4 cocos para subsistir e non podía prescindir de máis cocos. Tampouco podría traballar máis. Entón Robinson non estaría solo, entón a fábula non vale. Porque si ven alguén a quitar os cocos a Robinson é que xa un intercambio bilateral, xa non está Robinson solo, xa non vale o conto. Entón habrá que usar outro tipo de cambio, xa podría escapar da illa, igual que lle van a quitar os cocos, podría coller un barco e marchar con él, non? Ou así, non? Pero vostede fala de como hai que enriquecerse hoxe en día, aforrando. No, digo unha metáfora para que veamos de forma simple como se capitaliza, porque non operamos no mundo de Robinson, operamos nun mundo de intercambio indirecto, o sea, operamos nun mundo de diñeiro, e o diñeiro é como un velo, nos oculta as relacións. Se tens que traballar ti para facer o pau, entendes que para facer o pau tens que aforrar para financiar teu pau. E como financias teu pau? O teu pau o financias con cocos. A día de hoxe se financia igual, con cocos aforrados e con bens de consumo aforrados, solo que esos bens de consumo aforrados se expresan a través dun velo monetario, a través do diñeiro. Entonces, pensamos, identificamos o capital como diñeiro, e o diñeiro non é capital. O diñeiro é un medio de intercambio que reflecta de forma simbólica capital, pero o capital é outra cosa. O capital son cocos, son máquinas, así polo estilo. Só queimamos todos os billetes que hai na tierra. Tendríamos problemas de comunicación, tendríamos problemas de intercambio, tendríamos moitos problemas. Pero a dotación de capital quedaría intacta. As fábricas estarían aí, as centrais eléctricas estarían aí, as estradas estarían aí. Tendríamos problemas de comunicación, tendríamos que inventar algún medio de intercambio. Pero se queimamos todo o ouro, queimamos todos os billetes, a dotación de capital queda intacta. Camións, estradas, tal, está aí. Non pasaría nada.
Es decir, pasaría que tendríamos que inventar alguna cousa nova, algún bitcoin, alguna moneda virtual ou alguna cousa así. Pero a dotación de capital non sería afectada por eso. As catástrofes monetarias desestructuran e fan daño, pero non afectan a corto plazo a estrutura de capital, porque o capital é outra cousa, o capital é iso que estamos falando antes. Que non aporta capital hoxe en día? As empresas, por exemplo, as empresas cando non consumen todo o que ganan, explica, por exemplo, Peter Bauer en Crítica Teoría del Desarrollo, cando unha empresa gana e reinvirte parte do que gana, por exemplo, en financiar, está capitalizando. Ti, se aforras e gastas por debaixo do que ganas, aforras. Non podo aforrar. Si podes aforrar. Mira, é unha cousa... Eu aforrarei 3.000, 4.000 euros en 10 anos. Xa bastante, Que podo con 4.000 euros? Non, moitas cousas. Podes financiarte, por exemplo, invertir en capital. Por exemplo, podes financiarte un pequeno auto para empezar a traballar. Podes financiarte os primeiros meses, pues, por exemplo, cando empezas a traballar noutro sitio. Claro que é moi útil, as pequenas cousas. Samuel Smiles, un vitoriano, que é un autor que me gusta a mí moito recalcar, incidía moito en que cualquier persona poda forrar. E Samuel Smiles, un libro que se chama O Aforro, se chama así, El Ahorro, é un libro precioso. Estos libros, por suposto, en día xa non se leen, nin se editan. Pois en día estamos na cultura máis moderna do Carpe Diem. Explicaba como con pequenas sumas un obreiro, por exemplo, polo valor dunha cerveza, cuánto é o valor dunha cerveza capitalizado, unha cerveza ao día capitalizado. Polo valor dunha cerveza ao día, en vez de tomar 2 cervezas, tomas unha cada día. Eso capitalizado te permite asegurar, por exemplo, a túa familia pola morte túa ou por inanición para toda a vida, ou te permite financiar un capital para a túa pensión bastante grande, se empezas a forrar desde agora. Smiles incidía moito no pequeno aforro. Incidía, por exemplo, na creación dos chamados bancos de céntimos, que eran bancos que creaba a economía victoriana non para millóns de libras, nin para millóns de euros, para céntimos, para metelos ali, para que cada obreiro, cada traballador se acostumbrara, cada neno se acostumbrara a meter 2, 3 céntimos que sobraban, meter no peto. A idea do porco, do porquiño, a idea do peto, da ucha, son ideas que tiñamos os galegos de antes, que agora a raza gallega degenera neses aspectos, non? Esos aspectos, ese aforro, esa cousa así, é o que nos axuda a capitalizar, porque crea unha cultura de aforro. A clave está en sempre que vivas un poquinho, ainda que sea un poquinho por debaixo do que podes. E todo o mundo podemos vivir un poquinho por debaixo do que podemos. E Smiles te pon un montón de exemplos de como podes aforrar en 1000 pequenas cousas. E como ese aforro capitalizado te rinde. €1 ao tipo de interés normal a 40 anos son 250. Por exemplo, se metes un euro no peto, interés composto, ao cabo de 40 ou 45 anos, tes 250. Se és capaz de aforralo. O problema noso é unha cuestión de tempo, que só temos unha miopía ou unha preferencia temporal cara ao corto plazo e non cara ao longo plazo. Por as sociedades, por exemplo, que pensan na pensión, que teñen unha preferencia temporal de pensar a largo plazo, pensar na jubilación. Por exemplo, un tercio dos rapaces dun mini job alemán, o sea, que xente que gana 400, 500 euros, ten plan de pensións. Claro, entón te explica, porque Alemania é rica, porque Alemania fai estas cousas, a xuventude ten esas costumbres, se quitan de gastar e meten en plan de pensións con 20 anos, cousa que aquí impensable. Pero que esos 20 ou 50 anos, esa suma, cando os rapaces sean bellos, é unha fortuna realmente alta, porque está capitalizada en interés composto a moito tempo. Pero eso é o que temos que aprender, temos que saber. Por que non somos tan ricos como outros povos? Pois aí tamén hai que ver cual é a nosa cultura do aforro, cual é a nosa cultura do gasto, cual é a nosa cultura de nivel de vida. E digo que todos nós podemos vivir máis por debaixo do que podemos. Es que non me parece tan sencillo el tema, porque... Non é sencillo, estou votando... Sí, por supuesto. Sí. Desde el punto de vista económico sí que me parece que el tema está bastante zancado desde hace, yo diría, 2 siglos ya. Pero desde el punto de vista cultural yo creo que se está viendo precisamente dónde está el problema. No es una resistencia cultural del capitalismo, creo que ese es el enfoque que yo creo que le faltó un poco darle a la conferencia. Es que el capitalismo al final te está diciendo que hay muchas conductas que no van a llevar a la prosperidad. Que si la gente quiere ser rica, va a tener que tomar unas conductas. Así es. Me gustaría, ese es el tema, me gustaría que me diese algo de bibliografía sobre economistas que se mojen en el plano sociológico, en el plano moral y digan, oiga, es que esto es así y si no quiere, será pobre, porque esto es cierto. Porque cuando se suele decir que la economía es una disciplina de ciencia de valores, a mí me parece muy discutible. En el momento que tienes un abanico de posibilidades y la gente te dice que 4 ya no pueden ser porque te vas a ser más pobre, ahí estás haciendo. Eso lo explica muy bien un señor que se llama, está traducido, Edward Banfield. Banfield, La ciudad en discusión.
explica as clases sociais e a visión da riqueza con respecto ao tempo, o sea, explica as clases sociais e a riqueza en relación ao tempo. A ver, eu non son un moralista, es decir, non teño que darlle leccións de moral a nadie, nin cada un creo que ten dereito a vivir a vida que lle dé gana e como queira ele e vivir como lle apeteza. Xa non me meto na vida dun hora, o que ten vostede toda razón. Hai conductas, a que non vou dicir cuáles, para cada un, que non parece que estou aquí predicando moral. Hai conductas que levan a riqueza, hai conductas que levan a estancarse e hai conductas que levan directamente a pobreza. E son valores culturais. Por eso poño, e non me canso nunca de dicilo, sempre de pensar na xente que lle toca a lotería, ou pensar, por exemplo, nos futbolistas, pensar, por exemplo, nestas persoas xóvenes que ganan grandes fortunas no diñeiro e que lle duran pouco tempo. Mirá, Raúl. Non, porque aí tedes un exemplo, unha persona que ten unha fortuna enorme e non sabe como xestionala, porque ten ese ansia, quere ter máis. Entón, invirten mal o diñeiro, invirten de calquera forma, invirten de forma precipitada, porque non teñen unha cultura de manexalo. En cambio, persoas que nacen pobres, nunca tuveron unha suerte así e chegan a ricas, porque é unha visión de tempo. Vos non vedes os futbolistas míticos. Teñen fortunas. Eu teño amigos que son asesores fiscais, que son abogados que son asesores fiscais de futbolistas, de que chegan facturas de 30.000 euros ao mes en roupa, por exemplo, de queimar coches ou de romper coches ou de estropear coches de 100.000 ou 60.000 euros, quer dizer que son fortunas de estilo. Claro, e chega a acabar a temporada e dicen que tienen que pedir préstamos con sueldos desde medio millón de euros hasta 1 millón de euros, futbolistas profesionais. E por qué? Teñen diñeiro, sí, son pobres. Por que son pobres ao cabo dun tempo? Porque non teñen esa visión de privarse do montón. Dice, somos jóvenes, vamos a vivir la vida, vamos a disfrutarlo, carpe diem. Non, vivamos la vida que se acaba e tal. Esa actitude conduce sistemáticamente a pobreza. Pero, repito, non son quen de criticar. Isto cuestión da moral de cada un. Eu non son moralista. Agora sei que se faz determinadas cousas vas a acabar pobre. Sei que se faz determinadas cousas vas a acabar rico ou relativamente rico.